Ola a todos, benvidos á nosa primeira clase de Pilates. Sí? Bueno, o que temos que saber é que Pilates está aberta para todo o mundo esta clase, pero, evidentemente, se temos problemiñas, sempre con un ollo e atentos ás cousas que non podemos facer, como poden ser arqueamentos lumbares ou cousas así. Darei opcións para formas máis sencilliñas, pero en principio a primeira clase vai ser despaciño e sencilla, cos conceptos básicos de Pilates. Se non sabemos o que é Pilates, pois é unha disciplina física e mental tamén, inventada por Joseph Pilates, e que se basa un poquinho do traballo dos músculos máis internos do corpo, dos que están máis cerquiña dos osos. Por eso se di que tan bo para a corrección postural, bueno, para tonificar todo o corpo. Tamén nos axúdanos ca postura, pero traballaremos todo o corpo. Entón, para ir un poquinho ao grano, vamos a traballar moitísimo na zona centro do corpo, abdomen, pelvis e zona lumbar, sí? Que é como o centro do noso corpo para coller forza aí, pero por suposto tamén pés, pernas, todo. Hai exercicios de un poquinho de coordinación, tamén de flexibilidade. A respiración é diferente que a de yoga. Inhalamos pola nariz e exhalamos pola boca, vale, para conectar mellor con os nosos músculos abdominais. Bueno, e sin máis, creo que estamos listos para empezar. Só necesitaremos unhas cerillas, se non temos, pois, unha alfombra, algo que nos separe un poquinho do chan, e se pode ser sen descalzos, sen calcetines, sí? Bueno, iremos quentar un pouco o corpo. Poñemos os pés paralelos, un ao outro, e na mesma distancia que a nosa pelvis. A espalda recta, sentimos o peso ben sobre os nosos pés, ben equilibrado, cuello largo, vale? Doblamos un poquinho as rodillas, mobilizamos os hombros, así respiramos. Vale? E movemos un poquinho a cabeza de un lado ao outro. Quizás podo balancear tamén a miña cabeza dun lado ao outro, estirando a parte de atrás do cuello. Vale, movemos un pouquinho os codos, quentamos os codos, con círculos hacia dentro e hacia fora. Movemos tamén as nosas mans, dedos das mans. E imos doblar un pouco as rodillas, vou facer uns círculos nas rodillas, quentando un poquinho as articulacións. Subimos, movemos un poquinho os pés, doblamos, sí, para quentar tobillos, dedos dos pés. E imos un pouco ca cadera, ca pelvis tamén, círculos hacia un lado. Eso, e hacia outro. Vale, abrimos cadera, entón, rodillas hacia os lados, abrimos ben a pelvis, chequeamos que as rodillas se vayan en dirección aos nosos dedos dos pés, non ten que ser moita abertura, espalda recta, doblamos un pouquinho as rodillas, veña, e subos os brazos inhalando, e exhalo baixo, facemos un boteciño suave, para subir, sen forza, ou sen forzar, inhalo arriba e solto, e collo, e solto, unha máis, e solto, e estiro un pouquinho lateral, teño torso, costillas, manteño o cuello relajado, o espazo alrededor do cuello, se quero podo miro hacia arriba, hacia o centro, o fronte, e se vou ao outro lado, e estiro, e se podo mirar un pouquinho hacia arriba, fronte, e subo, vale, traio os pés, outra vez en liña ca miña cadeira, e imos empezar todavía quedando un pouquinho a espalda, enrollándonos hacia baixo, manteño os pés en liña ca miña pelvis, deixo a cabeza caer hacia diante,
Relajo os brazos e ombros o máximo posible e vou enrollando. Baixo despaciño, vértebra a vértebra. Dobro as rodillas, solto ombros, cervicales e quedo aí colgando. Unhas 5 respiracións. Veña, deixo que se estire ben a espalda. E vou subindo despaciño, vértebra a vértebra. Vale, imos unha máis. Moi despacio, deixando que se estire ben toda a columna. Dobro as rodillas. E agora vou me quedar aquí, teño as mans cerquiña do chan, vou ir camiñando hacia adiante, hacia unha plancha. E, man debaixo dos ombros, todos ben estiradiños, se isto é imposible, podemos poñer as rodillas no chan, se é moi difícil para nós. Se podemos, intentamos facer a plancha completa arriba, o abdomen, alargo a zona lumbar, ombros atrás, levos das orellas, e imos balancear hacia adiante, hacia os dedos dos pés e hacia os talóns. Adiante e atrás. Adiante e atrás. Respiro natural. Vale, baixamos. Rodillas e o torso. Ben, abro, subo un poquinho, despego as costillas, apreto os glúteos, abro o peito e vou estirar un poquinho hacia atrás, sentándome nos talóns. Vale, e xa estamos listos para empezar. Entón, poñémonos boca arriba. Imos con o noso primeiro exercicio, poñémonos boca arriba. E imos subir as pernas en esta posición como dunha mesiña. Imos dibuixar como unha mesa cas nosas tibias, os gemelos. Chequeamos que as rodillas estén encima da pelvis e a espalda relajada, intentando que non se separe moito, que non se arquee moito, sí? Está relajado, pero está agarradinho un poquinho ao abdomen para que non se arquee a espalda. Abro ben o peito, alargo a parte de atrás do cuello. Imos a inhalar, collemos aire para baixar unha perna calquera. E cando solto, vou empujar o ombligo hacia o chan para levantar a perna. Intento conectar o movimento da respiración con a miña perna. E con esa pequena contracción abdominal. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. O subir a perna e intento que a miña zona lumbar se pegue o chan o máximo posible. Inhalo baixo, exhalo arriba. O exhalo peito. E máis ou menos imos facer en cada ejercicio unhas 10 ou 20 repeticións según cada un. Non é importante a cantidade, senón a calidade. Sentindo que traballamos o que necesitamos traballar en cada momento, neste caso, o abdomen. Vale, imos relajar. Traemos as rodillas ao peito, balanceamos aquí un pouquinho de lado a lado e imos facer unhas abdominais moi sencilliñas, moi básicas. Vale, simplemente imos poñer as mans detrás da cabeza e sen empujar a cabeza, con unha exhalación intento despegar as escápulas ou as costillas o máximo posible. Exhalo arriba, inhalo, relajo. Exhalo arriba, inhalo. Exhalo, inhalo. Cuidado de non empujar a cabeza. Subo porque contraio o abdomen. Intento acostumbrarme a traballar ca respiración, que nos vai axudar moitísimo en todo o traballo abdominal. Sí, 10 ou 20 repeticións e un descansiño. Uns segundos, sen cambiar de posición. Imos traballar ahora os nosos oblicuos. Veño, despego, outra vez. Cabeza, costillas, inhalo aquí, o exhalar rotamos hacia un ladiño. Rotamos o máximo posible dentro da cintura,
intentando manter a pelvis completamente estable. Inhalo centro e exhalo, giro. Veña, giro o máximo posible. Tende a cintura. Vale, un pequeno descanso. Rodillas ao peito. Relajo a espalda, relajo os lumbares. Vale. Imos agora co terceiro exercicio. Estiro unha perna calquera. Sí? Todavía teño a espalda toda ben pegadiña no chan. Unha das rodillas manteño doblada. Vou agarrar ela para despegar a cabeza, as escápulas, empujando os ombros hacia baixo. Certas posicións, cando despego a cabeza, me incomodan, vou facer o exercicio ou ben con un cojinciño na cabeza ou ca cabeza descansando no chan. ¿Sí? Se estamos ben, intento despegar escápulas parte atrás das costillas, manteño a mirar hacia diante, intento que a miña barbilla se quede paralela ao chan. ¿Sí? E agora teño a miña rodilla dereita doblada, vou ca miña man dereita hacia o talón e da esquerda hacia a rodilla, parte interna. Exhalo, traigo a rodilla hacia min e a outra perna alargo. Exhalo, inhalo no cambio, exhalo cando agarro. Vale, un pequeno descansiño. Non temos por que facer todas, facemos ata onde podamos. Importante agarrar ben o abdomen e sentir que traballamos abdominais e non lumbares. Vale, vou cambiar de perna. Ahora, se tiña a dereita doblada, vou estirar agora a dereita e a esquerda e vou agarrar a esquerda. Vale, volvo a despegar a miña cabeza, costillas, escápulas, ombros abaixo, zona lumbar pegadiña ao chan, alargo a perna dereita neste caso. O exhalar, agora vou puxar a perna hacia min 2 veces. Inhalo no cambio, exhalo, empujo a outra. ¿Sí? 2 exhalacións empujo, unha no cambio, 2 empujo. Igual que me molesta, a cabeza me carga, descanso. Ou almohadiña. Unha máis. Relajo. Vale, un poquinho de balanceo. Vale. E imos agora a traballar un poquinho nos os abdominais inferiores, os transversos, e os que están debaixo do ombligo. Entón, para eso, imos pegar ben as pernas, mantemos os brazos cerquiña do torso, peito aberto, e simplemente vou levar as pernas hacia atrás, cun balanceo, intentando despegar a pelvis do chan. Se todavía non o conseguimos, pois empezamos cos balanceos levando as pernas o máis atrás posible. ¿Sí? E quizás imos traballar na baixada, máis que se non van atrás, pois centrome máis en baixar as pernas o máximo posible sen arquear a espalda. ¿Sí? Agarrando ben aquí o meu abdomen. Vale? Entón, imos atrás e baixo. Inhalo atrás e baixo, que isto me carga moito os lumbares, manteño dobladiñas todo o tempo as rodillas. Inhalo atrás e exhalo, estiro. Con 10 repeticións destas iríamos bastante ben. Vale. E descanso. Balanceo. Vale. E poño os meus pés no chan. Teño a espalda agora completamente relajada. Imos facer o puente. Espalda relajada, manteño a curvatura natural da espalda. Veña, peito aberto, cuello largo. E talóns, rodillas e pelvis na mesma distancia. Collo aire aquí. E soltando o aire vou despegando a pelvis do chan, despaciño. Vou subindo vértebra a vértebra, ata a parte alta dos meus ombros. Cando chego arriba, collo o aire e soltando vou baixando vértebra a vértebra.
ata chegar a pelvis, relajo completamente, inhalo, aquí exhalo, despego a pelvis e as vértebras de unha en unha, inhalo arriba, exhalo baixo despaciño, articulando a espalda o máximo posible, exhalo arriba, inhalo aí, exhalo baixo, vértebra a vértebra, veña, non hai forza no cuello, nin nos ombros, unha máis, veña, botamos un vistazo ás rodillas, que non se vayan hacia os lados, mantémolas alineadas ca pelvis, collo aire aquí, e solto baixo, despaciño, vértebra a vértebra, vale, e imos relajar, traio as rodillas ao peito, balance un poquinho de lado a lado, mans detrás das rodillas, imos subir a sentarnos, vale? Para eso imos despegar a cabeza, imos intentar facelo dende aquí, se non subimos como poidamos. Contraio o abdomen, redondeo a miña espalda, estiro ben os brazos e vou buscando que o peso das miñas pernas me levante. Ata quedarme sentada nos meus isquións, se pode. Se isto é imposible, temos aquí o chan, poñemos os pés no chan, ¿sí? Intentando alargar a espalda, se vai ben. Despego, me podo quedar aquí en equilibrio uns segundinhos, vale, estiro as pernas hacia diante e nos estiramos, veña, estiro a espalda, relajo o cuello, hombros e subo redondinho, bueno, imos a vernos un poquinho hacia diante na nosa esterilla, mantendo as rodillas dobladas, vamos a traballar nas contraccións. Entón, vou coller aire, vou alongar a espalda o máximo posible, sentindo que estou sentada nos isquións, crece, ¿sí? O exhalar, contraio o abdomen e sinto-me atrás na cadeira. Inhalo, alargo, exhalo, contraio. Redondeo, sí, busco esa forma dunha C, unha curva lumbar. Eso. Que estou ben? E quero ir un poquinho máis, ombros abaixo, un poquinho máis, empujo os ombros hacia abaixo, inhalo arriba, largo, exhalo. Que conozo o exercicio, fixen pilates un montón de veces e quero ir un poquinho máis, pois vou, vértebra a vértebra, o chan, brazos atrás, inhalo, exhalando, traio os brazos adiante, miro adiante e subo, redondeando a espalda e alargo. Sí, imos unha máis, exhalo, baixo, redondinho, vértebra, vértebra, ombros hacia baixo, brazos atrás, inhalo, exhalo, primeiro os brazos, miro adiante, subo, redondo, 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 e arriba, sí, se me é imposible subir, simplemente me quedo no exercicio anterior, ou tamén podo intentar, dende aquí, agarrar as miñas pernas e ir escalando hacia arriba. Se non, me quedo aquí arriba e vou traballando aquí arriba o meu abdomen. Unha máis. Alargo, inhalo, exhalo baixo, vértebra, vértebra. Brazos atrás, inhalo, exhalo arriba, brazos, miro adiante, subo, redondo, redondo, redondo. Vale, estiro os brazos arriba, pernas adiante, me estiro. Relajo o cuello, hombros, subo, redondinho. Bueno, ímonos dar a volta para poñernos en cuadripedia, así a 4. Que tal imos? Espero que ben, imos poñernos as mans debaixo dos ombros, rodillas debaixo da pelvis, en a mesma distancia. Veña, activamos o abdomen, intentamos que a nosa espalda este o máis recta posible, como unha mesa. Os ombros atrás, lejos das orellas, espalda larga, collemos aire aquí, e soltando, despaciño, imos estirar o noso brazo dereito e a perna esquerda, a mesma vez, intentando que o torso se quede o máis estable posible, alargo e subo. E vou a volver despaciño, controlando o movimento ata o final. E cambio, collo aire aquí, soltando, man esquerda, perna dereita, alargo, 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 e subo. E volvo despaciño
E con control centrámonos e manter o peso no centro, non balancearme dun lado ao outro, e a máxima estabilidade do torso. Podemos imaginar aquí que temos unha cunca ou unha taza de café encima da espalda e non queremos que se caia. Entón controlo o movimento dende que salo ata que volvo e incluso no cambio. Vale, seguimos ir parando. Separo un poquinho as rodillas hacia os lados, xunto os dedos gordos dos pés e ímonos a estirar un pouco. Se me molestan as rodillas, pois non vou tanto hacia atrás, hacia os talóns, quedo un pouco máis arriba. Vale. Moi ben, pois ímonos volver a sentar. E agora ímos estirar as pernas hacia os lados, abrindo pues, hasta donde poidamos. ¿Sí? Prioridade na nosa espalda, queremos que a espalda este recta, sentándonos xusto nos nosos isquións. Se non podo abrir así, abro menos. Podo poñerme tamén un cojenciño, algo que me dé altura, para que me moleste menos aquí na pelvis, ou se me tira moito hacia atrás a espalda. Ou tamén levantar as rodillas, manteño os meus talóns no chan e o fago dende aquí. E cada un busca a forma que traballe, pero que non se faga daño de poda facer o exercicio, xa cal sea a postura das pernas, sí? Espalda recta, brazos en cruz. Imos inhalar aquí, e exhalando facemos un giro, levo o brazo contrario ao meu pé, da igual calquera, e vou hacia adiante, exhalando 2 veces. Inhalo, volvo a centro, e exhalo, giro, e vou hacia outro pé. Agora a pelvis está completamente pegada, non se despega do chan. O brazo contrario vai hacia o pé, pero que se queda libre, tamén empuja hacia atrás, a mesma vez. Manteño o vivo aí, ¿sí? Inhalo, exhalo, giro e vou. E tamén miro hacia onde vou, en dirección ao meu pé, a miña man. Dúas máis. Vale, e pecha. Moi ben, sacudimos un pouco as pernas. Vale, e nos imos a poñer ahora de lado. Ímonos recostar dun ladiño do corpo, igual calquera. Apoiamos a nosa cabeza, descansando a nosa cabeza no brazo de abaixo. Damos un pasillo hacia adiante, que nos vexamos os pés. E observamos que a nosa pelvis este completamente no lado, si non vai hacia adiante nin hacia atrás, está un lado encima do outro, igual cos ombros, non estou aquí nin aquí, un encima do outro, peito aberto, a cabeza relajada. Esta man de arriba vou a poñer diante do peito para axudarme ca estabilidade, e outro exercicio de estabilidade onde temos que agarrar ben o centro do corpo tamén. Entón doblo a rodilla de abaixo e a de arriba teño a perna máis ou menos en línea ca miña cadeira, non subo demasiado. Simplemente imos mover a perna de arriba hacia adiante, levando os dediños dos pés tamén en punta hacia adiante. Inhalo, o exhalar flexiono e vou ca rodilla o máis estirada posible hacia atrás, sen que me tire da pelvis, ¿sí? Veña, inhalo adiante, e exhalo, flexiono, vou hacia atrás. Donde podo, se aquí xa me tira, pois paro. Inhalo, sempre agarrando ben o abdomen. Inhalo adiante, punta, e exhalo atrás, talón. Non doblo a rodilla de arriba, inhalo, e exhalo. Inhalo, e exhalo. Inhalo, vamos a darlle ahora 2 golpeciños hacia atrás co talón. Un diante punta, 2 talóns atrás. Unha punta, 2 talóns, e unha vez máis, e 2 talóns. Vale, descansamos uns segundos. E imos estirar a nosa perna de abaixo. A de arriba, doblamos, se podemos agarrar, agarro. Diante. Podo soltar tamén e poño a donde chegue.
Dou ese pasiño hacia atrás agora, que demos unha línea completamente recta no noso lateral. Agarro ben o abdomen, flexiono o pé de abaixo e despego do chan o máximo posible. Unha vez que estou no meu máximo, simplemente imos facer 20 pulsiños con acento arriba. Se non podo 20, pois 10. Si? Imos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vale, para traballar os aductores. Moi ben. Vale. E doblo agora as rodillas hacia diante. Uso esta man para empujar o chan e colocar o meu codo debaixo do meu ombro. Imos facer unha planchiña lateral, vale, sencilliña, de momento nas rodillas. Tamén, se o conocemos, queremos ir máis, facemos a completa. Agora vemos arriba pelvis, arriba cintura, arriba as costillas. Cuidado co codo, que se quede sempre debaixo do ombro. Non me vou hacia lá, que me podo facer daño, cargar moito no ombro. Si? Entón, o codo debaixo do ombro, arriba todo, cintura, costillas, brazo de arriba. Se podo, estiro a perna de arriba e a levanto. E me vou a quedar aí 10 segundinhos. Se é moito para min, pois baixo. Veña, conto. Vale, moi ben. E imos baixando despacio a pelvis. Vale, estiro as pernas hacia diante. E xa me vou sentar. Si, me doblo un poquillo hacia diante. Moi ben. E me vou a outro lado. Vale, igual. Deitámonos de lado. Un pasiño adiante que nos vexamos os pés. Chequeo que estou no lado do corpo, pelvis, ombros. Despego a perna de arriba. En línea ca miña pelvis, dobla de abaixo. E imos adiante. Punta do pé, inhalo. Exhalo, vou atrás co talón. Inhalo diante. E intento manter a estabilidade do torso o máximo posible. Agarrando ben o abdomen. Vou adiante, punta. Talón. Eso, perdón, inhalo diante. E exhalo atrás. Facemos 2 golpeciños atrás agora co talón. Un adiante, 2 atrás. E unha máis, un adiante, 2 atrás. Vale, descanso. ¿Sí? Veña, vou traer este pé de enriba por diante, bueno, por diante, donde poda. E agora busco unha línea recta no lado, o máis recta posible. Vale, imos a traballar os aductores. Despego a perna de abaixo, o meu máximo, flexiono o pé, e dende aquí imos facer estes pulsiños, acento hacia arriba, 20 se podemos. Imos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ben, vale. Doblo rodillas adiante. Uso esta man, empujamos o chan arriba, despego o torso e coloco o meu codo debaixo do ombro. Veña, despego a pelvis, levanto a cintura, levanto as costillas e estiro o brazo de arriba. Se podo, a perna tamén. Veña, e me quedo aquí 10 segundinhos. Se moito, descanso cando necesite. Todo arriba, non me hundo. Un poquinho máis. Un poquinho máis. Vale. E baixo. Estiro as pernas hacia diante. Arriba os brazos e estiramos. Vale, subo no dedillo. Se nos queda pouco, ímonos poñer boca abaixo para traballar un pouco na nosa zona lumbar. Coidadinho se temos problemas aí, hernias ou problemas lumbares. Ou ben non o facemos con moitísimo coidado. Se non é para nós, non facemos, se non facemos moi pequeniño. E descansamos cando necesitemos. Máis debaixo dos ombros. Veñemos a apretar ben os glúteos.
E inhalando simplemente imos despegar a cabeza, costillas, e onde poidamos. Pois se pode un pouquiño máis, despego un pouquiño máis, sempre apretando os glúteos. Cuidado cos ombros, ven hacia baixo, exhalo baixo. Inhalo arriba, exhalo. Inhalo arriba, aprieto os glúteos, exhalo. Inhalo arriba, despego cabeza, costillas, exhalo baixo, despaciño. Contraio ben os glúteos, empujo un poquinho cas mans. Podo ir menos, se me chega abondo aquí e aquí, ou a donde poda. Se quero ir máis, coñezo a técnica, teño vos as lumbares, apreto os glúteos, vou soltar as mans. E soltar o aire tamén. Facemos un balanceo, forza, pernas agarradiñas, glúteos, abdomen. Suave, con este bastante intenso para a zona lumbar. Vale, e descansamos. Empujo a pelvis hacia atrás, hacia os talóns, separo un pouquiño as rodillas hacia os bordes da esterilla, xunto os dedos bordes dos pés, estiro hacia atrás. Se isto moito para min, un pouquiño menos tamén. Vale. E me vou quedar aquí outra vez, en cuadripedia, a 4. Vale? E vamos a chequear que as mans estén debaixo dos ombros, as rodillas debaixo da pelvis. E agora imos estirar a nosa perna dereita, igual a tamén agarradiña, e levanto e liña ca pelvis. Intento que a pelvis non se suba, si manteño paralela ao chan, abdomen agarrado, e imos traballar un poquinho glúteos e femoral. Facemos uns círculos moi pequeniños ca perna, chamo baby circle, moi pequeniños, hacia un lado, os 10, e hacia o outro, sentindo como traballan os nosos glúteos. E xa podo cambiar. Estiro, levanto, e liña ca pelvis, cuidado que non sube, intento manter a paralela ao chan, abdomen agarrado, e fago uns circuliños hacia un lado, pequenos, uns 10, e cambio o sentido do círculo. Vale? Podo facer máis, podo facer 20, se non é suficiente para min, descanso. Estiro atrás. E volvo. Vale. Imos estirar simplemente desde esta mesma posición, un pouquinho a parte alta da espalda e ombros. Entón, inhalando, imos estirar o brazo dereito ou esquerdo, non importa, abro o peito e miro hacia arriba. E exhalando, vou a baixar e descansar este ombro no chan e a miña cabeza tamén. Podo quedar aquí uns segundinhos, deixando que se abra a parte alta da miña espalda, que se estire, e disfruto desta torsión. Volvo, cambio de lado, inhalo, estiro outro brazo, miro hacia arriba, exhalo, e xa palma da man vai hacia arriba, vou deslizando, descanso este ombro e a cabeza, a orella no chan, me quedo aí, respiro. E volvo. Vale, dentro esta posición vamos a hacer o noso último aquí no chan. Vamos poñer os dedos dos pés no chan, abdomen arriba, espalda recta como unha mesa, vamos atrás lejos das orellas e vou despegar as rodillas 1 centímetro ou 2 nada máis do chan. Veño, me quedo aquí 10 segundos. Se non sinto como se enganchan os abdominales inferiores, o suelo pélvico, que este é un traballo do suelo pélvico, levo un pouquinho o pubis hacia o ombligo, ou penso en alargar a miña zona lumbar. Simplemente podedes mover, se podo, unhas 3 respiracións, e descanso. Vou atrás. E imos
outra vez. Tamén, se teño problemas nas muñecas, ou me doen, me molestan, sempre podo poñer os puños, ¿sí? Me chanchimos con, segunda vez, dedos dos pés, e arriba o abdomen, alargo a espalda, o cuello, e despego as rodillas, me quedo. Se podo, 3 segundos. Venga, alargo a zona lumbar, pulsación, ombligo. Estamos aquí, reforzando o noso suelo pélvico. Aí. Respiro. E descanso. Atrás. Vale, xa estamos terminando. Entón, imos subir agora, poñemos outra vez os nosos dedos dos pés na chan, levamos os brazos hacia atrás, lexos das muñecas, empujo cas mans na chan para levantar a pelvis, e aquí camiño das mans aos pés, ou dos pés as mans, ata quedarme aí colgando. E soltamos un pouquinho a cabeza, movendo hacia os lados, dicindo que sí e que non. Sacudimos os ombros. Manteño as rodillas dobladiñas e subimos despacio, vértebra a vértebra. Miña cabeza última, respira. E xa estou outra vez. De pé, imos a terminar abrindo as pernas, unha boa abertura da pelvis. Si chequeamos que as rodillas vayan en línea dos dedos dos pés, espalda recta, e vou doblar as rodillas. Arriba os brazos, como fixemos ao principio, inhalo, exhalo, baixo, inhalo, arriba, exhalo, inhalo, exhalo. E un máis. Vale, estiro os brazos, dedos dos pés hacia diante, intento manter a pelvis estable e imos facer agora unha pequena rotación para desbloquear a espalda un pouquinho máis. Simplemente deixo os brazos caer sen ningún control, intento que a pelvis se manteña ao fronte. Podo dar golpeciños nos ombros, non moi forte. Vale, imos parando. Doblamos as rodillas e desde aquí imos dar un pasiño ou un saltiño ao centro e xa estamos listos. Terminamos a nosa primeira clase de pilates. Espero que a disfrutárades e vémonos pois na segunda. Bo día a todos. Gracias.